O Pleno de Boiro aprobou a moción para o mantemento do sendeiro do río Breiro. O goberno local afirmou que xa están traballando nas próximas actuacións da zona. O Concello de Boiro celebrou onte o Pleno Ordinario correspondente ao mes de abril. A sesión contou cun total de 16 membros da corporación a ausentarse un dos concelleiros do PP. Un dos puntos que se tratou foi a moción presentada por Ice Boiro sobre o mantemento do sendeiro do río Breiro. Desde o partido sinalaron a importancia deste sendeiro e as deficiencias coas que se atopa. Non digamos para as persoas maiores e xa é unha misión imposible pasear por ali cun carrito dun bebé, porque eso xa é unha tortura, non? Entonces, bueno, comentar que se tomen as medidas oportunas para arranxalo canto antes. Ahora ven o tema, ven o verán, ven a xente, e é unha pena que teñamos ese sendeiro desa maneira, non? E desde aquí vos pido voto a favor para poder arranxar este tema. Así mesmo, Dores Torrado mostrou a súa intención de aplicar estas medidas e traballar na remodelación e acondicionamento da zona. Entón, bueno, pues evidentemente, dentro do goberno municipal, pues temos que poñernos as pilas e efectivamente buscar os recursos públicos, buscar pues o diseño de poñer un mellor material, un material que sexa moito máis compacto e que permita que se utilice ese paseo fluvial pues da mellor xeito posible para o disfrute dos veciños e das veciñas do noso concello. Doutra banda, desde o BNG non apoiaron a moción, ao sinalar que non existe un proxecto claro en canto a esta intervención. E xa digo, sacando actuacións moi concretas e moi puntuales, como é protexer eses desagües, eses ocos, entendemos que se trata dun entorno natural. Sendo un entorno natural, non vai ser perfecto, non é un enlousado, nin é... Entón, como tampouco na moción se recolle de con que tipo de medidas hai que arranxalo para non correr o risco de que se cimente ou de que se asfalte ou que se pinten líneas de aparcamento, pois ímonos ester. Así mesmo, Carlos Rodríguez sinalou que se estaban as deficiencias detectadas. Insisto, se, como di o compañeiro Ruiz, esas deficiencias están identificadas, se está pedido un orzamento, como antes nos explicou en unha conversa previa ao pleno, pois nada, esperar que se leve adiante e nada máis. En principio, imos a votar a favor. Polo momento, desde o goberno local xa están traballando no proxecto para a renovación desta zona, como así informou Luis Ruiz. Estamos pedindo, solicitando xa os orzamentos, algún xa nos chegou. A verdade é que a solución que se tomou ben podía durar un pouquinho máis, porque a obra é relativamente nova, non houve suerte en este caso. Vamos a intentar que o material que se utilice aquí en diante, bueno, pues, arranxe por máis tempo o problema e sea máis cómodo de andar, ainda que, bueno, se pode transitar perfectamente por él. Finalmente, a moción foi aprobada con 14 votos a favor do PP, PSOE, Boiro Novo e Ice Boiro, e o non adscrito, e dúas abstencións do BNG.